un clima totalmente adverso que padecemos, padecimos, e agora casi se está atemperado, non? Facer milagros aquí era unha cosa extraordinariamente difícil, non? Defender de as ansias que todo cidadán sentía de especulado, non? Non só os implicados no tema, senón todo o mundo pensaba que podía sacar máis daquilo que tiña, non? Entón, neste xeito, é moi difícil conservar unhas condicións de respecto, de, en fin, daquilo que buscamos no casco histórico. Porque no casco histórico, o que nos maravilla é a calidad do espacio, a posibilidad de facer de ser un espacio público tan evidente, como nos decía Ángel, ¿no? De ser esta maravilla. ¿No? Por que este respecto o perdemos cando estamos fora? Eu sei que non é así, que é un pouco tanto querido, pero pongo en evidencia esta realidade. Eu sei que non se pode atender a todo, e que non hai maneira de controlarlo. Pero a realidade é que os problemas da cidade, os problemas do casco histórico son problemas da globalidade da cidade. Curar o casco histórico como era curar unha parte do enfermo, ¿no? Que é toda a cidade. Entón, a primeira idea que deixo fora é por que un núcleo rural non é un casco histórico? Por que un camiño non conduce o casco histórico a outra realidade que está fora? Ca mesma dignidade, ca mesma arquitectura, co mesmo respecto. A resposta é tan evidente que non fai falta nin dicila, non todos sabemos. Pero este é un problema fundamental para mí, para entender o problema do casco histórico. Porque senón un casco histórico, ainda é unha situación de crisis como a que estamos, que moitos pensamos que pode ser un punto de inflexión os optimistas, non? E que poden cambiar algunhas cousas, non? En estas circunstancias parece casi profético pensar que poden ocurrir que aquí a 10 anos, non? Pero a realidade é que queremos ou desexamos cousas e as plantexamos e quixéramos esta transición que facemos ou facemos do que coñecemos, non? Todos pensamos que, bueno, que o casco histórico da residencia, que o casco histórico non se especialice, non se transforme en un centro comercial, que os cascos históricos conserve a dignidade, en fin, moito do que se consigue en Santiago, porque se está a conseguir que se consigue en Santiago, non? Que foi exemplo claro, non? Pero é que a realidade é que é moito máis grande, non? Que o casco histórico xa o respeto que temos por él é o que debía ser a actitud que defendese o casco histórico e que defendese o terreno. Enlazo co criterio que decía Xeraldo, que é verdade, de respeto e aposta polo planeamento da cidade de Santiago. Pero non quero nada máis que na conversa mellor meter en temas concretos que non conhece. Bueno, esa é unha cosa que queria deixar en riba da mesa, non? Outra que queria deixar é Santiago, a mí, bueno, disculpe por a simplificación que falo, ¿no? Pero Santiago é o final dun camiño, por lo tanto é unha referencia. Pero é unha referencia de un punto de vista espiritual, ¿no? É unha referencia máis que un punto de vista espiritual, porque o camiñar tamén leva en sí a mobilidade, e a camiñar é unha referencia da vida, ¿no? Caminar, como decía Conqueiro, é o misterio dos camiños, todo o camiño ten un misterio. Non? Eu penso que, comentábamos o principio, nós entre nós, penso que é importantísimo a capacidade de imaginación que teña que ter o dirigente de Santiago e a xente de Santiago. Para darle un novo contido ao contido do propio camiño de Santiago e pensar as alternativas que poden ter cando se chega aquí. É parada o inicio de novos camiños. O camiñar fala de apertura, fala de movimento, fala de continuidade, fala de todo o que foi o camiño. ¿No? Este é o que hai que alimentar. Podemos estar, ficáis, eu penso que enlazo tamén con o que falaba José Manuel de a cidade da cultura. O camiñar é casi unha metáfora da vida. ¿No? Non podemos vivir sempre porque todo cambia. Sempre con as mesmas ideas. Haberá que ver que significado non teñen esas ideas que temos aquí. Bueno, eso é algunhas cousas que se me ocurrieron. ¿No?
E depois, por último, queria falar un pouco de arquitectura, non? Construímos sempre sobre algo que xa está feito. Aquí que non se fai de novo, o solar, así. O solar antes se construía. O solar se ten unha historia. Construímos un casco histórico e doemos porque para construir temos que destruir algo antes. E é un sitio que admiramos e que non nos atrevemos a traballar, porque temos medo non se lo facemos. Al final, a construcción é unha acción inacabada, non termina nunca, sempre se está construindo, reconstruindo. Construimos por necesidades. Sería bo recordar isto como cláusula fundamental para volver a facer arquitectura no caso histórico. Non? Construir só o necesario. As necesidades novas que fan que sexa necesario facer. Entón, o proxecto xa non é nada máis que un mecanismo, unha invención que lle devolve a vida as cousas. Unha cousa que non funciona, volvemos a abrir o camiño para que poda seguir vivindo. Non? Cambia de uso, cambia de outro xeito, e cando faz algo, penchelo de vida. Estou falando dun proxecto volcado no cidadano e volcado no uso. Eso que destruye as cidades, porque é o que cambia a idea que queramos conservar. Entón, o proxecto debía ter esa cousa. Pero ten que ter algo máis. Un proxecto sempre, como dentro do mundo que cambia constantemente, un instante dun proceso, non? E ese proceso altera todo o que ten alrededor. Parecería que os proxectos debían ser capaces de convivir co que ten alrededor. Non? Que tuveran unhas pautas como de educación para ser capaces de vivir, non? E deste xeito que o que se cuento se pode facer máis que dunha forma as arquitecturas que como se fixeron sempre que están que son arquitectura que representando o momento que se vive que é o momento que está o proxecto deste xeito enchería de significado histórico e enriquecería o sitio onde se traballa, non? Sería a presencia da historia e a presencia de outra historia, de outro tempo, non? E iso é dar fonduda ao espacio, unha fonduda de significado histórico, non? Fundamental para que unha cidade poida ser unha cidade, non? Bueno, estas recetas un pouco caseras de espacios que recorden que teñen que ser necesarios e que se mire ben a necesidade a través dunha crítica seria, racional, non? Os espacios capaces de crear outros espacios sensibles que poden convivir co que existe, non? E non destruirlo, non? Bueno, prácticamente é o mesmo. É o mesmo. Arquitecturas integradoras e arquitecturas dentro do seu tempo. Por non que son as ideas que quero. Rápidamente, 5 minutos a máis, dos retos. Os retos foron esbozados por aquí, eu creo que hai un reto que é moi importante. Que papel ten que xogar en términos políticos a cidade histórica? E cando falamos políticos, sempre que aclarar, non chamamos un pola banda de Denut, un pola banda del Estrobe. É dicir, políticos quer decir, en canto a goberno da cidade histórica, en canto papel que debe de xogar a cidade histórica no futuro ano 2021. Eu creo que a mí preocúpame tres puntos dunha mesma pata que parece fundamental. Que a cidade histórica é a charnela o gozne o punto de encontro, tanto nos seus espacios interiores. De aí a importancia que acaba de subliñar Manuel, de ter datos do que pasa nos espacios interiores. Xa non vai solo de conservar as arquitecturas, sino quen vive, por que vive, cales razóns ten aquel que marcha, que fuxe, por que veñen, por que entran, por que salen. Iso non é, evidentemente, un observatorio e microscopía pura. Temos que ter datos da realidade social da cidade histórica.